palabras de Teresa, verdad, te digo outro día, gracias por explicar públicamente o teu caso, creo que axuda moito a moitos enfermos, é un exemplo de loita. Entón, darche de novas gracias por facer público o teu caso e por dar a cara ante o pleno, que creo que somos todos un pouco máis conscientes da situación gracias a vosa propia vivencia. O Grupo Socialista vai apoiar a moción do BNG principalmente por tres motivos. Non se pode entender que se nega a curación a enfermos cando hai, non vamos a nombrar un medicamento solo, cando hai medicamentos que posiblemente os permitirán ter unha calidad de vida mellor en iso a curación total. Entón, creo que ese é un feito importante, é dicir, normalmente neste país estamos acostumados a movilizarnos para que se investigue, para buscar medicamentos. En este caso, que hai un medicamento, non se entende que se lles negue aos que están afectados pola hepatitis C. E, por outro caso, que non podemos permanecer impasibles mentres farmacéuticas e poderes económicos están mercadeando coa nosa sanidade pública. Eu creo que é un feito fundamental, é dicir, o Partido Popular ao largo desta legislatura ten feito ataques directos contra a sanidade pública. Eu creo que este é un ataque máis directo contra a sanidade pública que afecta directamente a veciños e a veciñas que os están aquí sentados e moitos que por desgracia xa non están. Creo que isto ten que ter unha solución inmediata, como ben decía Odilo, como ben decía Teresa, hai un plan estratégico que parece que se vai a pôr en marcha, pero non olvidemos que a sanidade depende das comunidades autónomas e se ese plan estratégico non ven con financiación é moi posiblemente que se quede no camiño. Entón creo que hai que exixirle ao Goberno de España que ese plan estratégico veña dotado cun fondo específico para poder facer frente ao pago dos fármacos e non deixar en mans de comunidades autónomas que se crea mellor un agravio comparativo entre unhas comunidades e outras, porque pode chegar o caso en que haxa comunidades en que se aplique e outras en que non. Creo que o que hai que exixir é que haya unha aplicación total e que os fármacos cheguen, creo que en España son 800.000 afectados por hepatitis C aproximadamente, e cheguen a todos os afectados. Entón, o noso apoio para a plataforma e que sigades coa loita.